Empregos avalados polo Parlamento de Galicia estanse a recoller xa as firmas para presentar unha iniciativa legislativa popular. O obxectivo, reclamar en sede parlamentaria a dotación para a aula de hemodinámicas 24 horas, radioterapia e medicina nuclear. Hai un prazo de 3 meses. O prazo que temos para recoller as firmas sería o 14 de xaneiro do ano próximo. En caso de que non se consigan esas firmas, teremos un prazo de 3 meses máis. Nos creemos e temos a esperanza básica de que ao 14 de xaneiro podamos ter 20.000 firmas. 5.000 máis, por tanto, do que sería necesario. Recolleránse en toda a provincia e tamén fora porque poderán asinar calquera residente en Galicia. Os que xa o fixeron, dinnos por qué. Non, é que non é o que está enfermo solo, é que lle afecta a familia que non se afecta a todos. Afecta ao enfermo, pero aos sanos tamén. É unha cosa de conciencia, non? Si nos tienen como última carta de la baraja, al menos mostrar disconformidad con lo que están haciendo con nosotros. Pienso que todo el mundo debe firmar. Nos afecta a todos por igual. Gente de Lugo e sin Lugo tamén. Debería estar aquí ya. Baixo lema temos 2.000 razóns para pedilo, demandarase para os lugueses os mesmos servicios que teñen o resto dos galegos. Porque Lugo non pode estar asociado a la ruta del cáncer, ya que más de 600 pacientes por año, más de 3.000 en los últimos 5 años, se han visto obligados a recibir terapia oncológica en la provincia de La Coruña. El centro que tenemos, el ULA, está especialmente preparado para tener ya estos servicios, incluso tiene los rótulos y tiene la infraestructura suficiente. Y por lo tanto, esto además es una promesa del presidente de la Xunta. Con respecto ao servizo de hemodinámica, os expertos apuntan como claramente insuficiente horario de 8 a 3 da unidade prevista polo Sergas. As estatísticas apuntan que máis de 2/3 partes dos procesos coronarios agudos teñen lugar fora do horario de oficina. Pero o problema vai máis aló. Unha persona de Taboada, unha persona de Río Torto que ten un infarto ás 2:30 da tarde, que a donde o levas? É dicir, teria que ser trasladado porque evidentemente non chegaría en tempo a Lugo, a unidade estaría cerrada, habría que trasladalo. É dicir, eso unido a que se é unha unidade que funciona de 8 a 3, sábados, domingos e festivos e fiestas de guardar, valga la expresión, tampouco estaría operativa. E no caso de que un paciente infartado chegue a 7 da mañá... A ver, que facemos? Esperamos que abra a unidade hasta as 8, é dicir, temos aí un señor esperando con un infartado. É dicir, hai que pensar que en cardioloxía intervencionista, pois os minutos son vida, non? E hai que pensar de que se un paciente con un infarto agudo de miocardio sobrepasa os 120 minutos desde o momento que tuvo a clínica, a probabilidade de mortalidade no próximo ano é o doble. En concreto, sube dun 6 a un 12% de probabilidades. E o custo en vidas e en calidade de vida dos pacientes sumase o maior gasto económico. Canto custa manter operativa unha unidade de hemodinámicas 24 horas? O coste está cifrado en torno a 140, 150.000 euros ano. Pero é que os traslados de Lugo, os traslados a hemodinámica de Coruña ou de Santiago, o coste anual estimado é 500.000 euros. No caso de acadar as firmas necesarias, surxirán para que se debate este asunto o máis axiña posible. Tenemos que luchar todos durante 3 meses para completar la noticia.